Dende o Concello afirman que a vixilancia está garantida. A Policía Local segue a traballar cos efectivos que ten. A día de hoxe, 2 funcionarios, un deles o xefe e 3 auxiliares. Na medida do posible intentan cubrir as 24 horas do día, co reforzo tamén e colaboración da Garda Civil. A vixilancia da Policía Local sigue sendo, ainda que non as 24 horas do día, pero sí en diferentes tramos horarios, sigue habendo gardas de noite, sigue habendo gardas de tarde, sigue habendo gardas de mañán, e depende do día, por desgracia non se poden cubrir as 24 horas do día, pero sí se pode alternar esas guardias para que sea difícil controlar o horario da policía, que haya un servicio que non se poda, que as persoas que delinquen non o podan controlar para que haya maior libertinaxe. Pero nós tampouco entendemos que ese é o problema. Cando foi o tema dos roubos a vehículos, pois se conseguiu deter as persoas. Si están preocupados polo modus operandi cometido nestes últimos roubos, polo método do tirón, tendo como víctimas a persoas de avanzada idade. O alcalde confía en que as investigacións que se están a realizar dean rapidamente os seus froitos. O que nos preocupa é ese modus operandi a parte do roubo en sí mismo, pois o objetivo que utilizan é a verdad que un pouco indigno de utilizar por parte de ninguna persoa, porque atacando a persoas de idade avanzada e que por un roubo moi pequeno poden causarlles un dano grave na saúde, non? É lamentable esa actitude, pero non temos datos exactos para poder todavía afirmar nada, pero temos, digamos, un indicio, unha esperanza de que se cadra se arremataron ese tipo de roubos. Máis complicado está o reforzo inmediato da plantilla da Policía Local. Estamos intentando solucionar o problema de personal que non é nada doado, seguramente sobre todo o funcionariado vaya para largo.